Nesta montaxe usamos un sensor térmico NTC que disminúe a resistencia ou aumentar a temperatura para xerar un sinal que levamos á entrada analóxica cero e que podemos visualizar no monitor. Cando aumentamos a temperatura do termistor, a súa resistencia disminúe, aumentando o sinal de entrada por A0. A montaxe dispón dun pulsador de proba que puentea o termistor para observar o sinal de entrada máximo.